Hai unhas semanas iniciábase a obra de renovación das tubaxes da rede de abastecemento de auga nun tramo de aproximadamente medio quilómetro en Cabo de Cruz, na zona comprendida entre o cruce de Curbera ata Subuqueiro. A rede nesa zona presentaba xa un estado de avanzado de deterioro, era de fibrocemento e requiría constantes reparacións ao longo do ano. Porque temos que meter unha traída de agua potable nova, porque a existente vai polo medio da carretera e é de fibra cemento, que as consecuencias que ten ese tipo de tubería no consumo de agua, e bueno, vamos a aproveitar tamén para cambiar servicios. Ainda hoxe a mañán estuven ali, estamos detectando partes tamén do saneamento que agora a facer obra que están en mal estado, e bueno, vamos a renovar tamén todo o que vayamos encontrando en mal estado, tamén o vamos a renovar. Segundo explicou o rexedor, estas actuacións serán a antesala ás obras de pavimentado que a Deputación da Coruña ten previsto levar a cabo na estrada DP 1107, nun tramo de aproximadamente 4 kilómetros, dende o centro urbano ata Subuqueiro. Estas dúas obras súmanse ás numerosas actuacións que o Executivo está a levar a cabo nesta parroquia, entre as que se inclúen tamén as novas beirarrúas e a mellora das fachadas do CEIP Santa María do Castro, ou a propia construción da nova sede do Club de Remo Cabo de Cruz, pendente de inauguración. E tamén estamos actuando en Cabo de Cruz, facendo as aceras do CEIP Santa María do Castro. Acabamos de finalizar, estamos finalizando o Club de Remo de Cabo de Cruz. Xa estamos licitando tamén o arreglo íntegro das fachadas tamén do CEIP do Castro, tamén para renovar, e bueno, tamén estamos aí na licitación tamén do asfaltado tamén ali en Cabo de Cruz de varios tramos.